Uns 20 concellos participan na nova edición do Goza do Ulla, unha excelente actividade coa que mediante diferentes roteiros poderán coñecer as paraxes que depara o percorrido do Ulla de Antas de Ulla ata a desembocadura na capital da Arousa. Pero é certo que, aínda que nós non fomos, Vilagarcía non foi un dos concellos fundadores, dende logo vimos pronto as potencialidades deste proxecto e das oportunidades que representa unir forzas a nivel supramunicipal para crear un gran recurso turístico baseado na natureza, no patrimonio, na cultura, a etnografía e gastronomía. E Vilagarcía está dentro do Goza do Ulla dende o ano 2015. No acto, además, adiantouse a intención de crear unha gran ruta continuada na que se contemplen todos os concellos situados a ambos lados do cauce do río ao longo do seu percorrido. Os 20 concellos temos que felicitarnos por ter organizado unha nova edición deste programa Goza do Ulla, pero tamén por ser quen de saber aproveitar estas sinerxias e estar traballando xa nun proxecto moito máis ambicioso que é crear unha gran ruta que integra todos os municipios situados a ambas beiras do río, co obxectivo de ofrecer un produto de entidade que reúna os requisitos para poder ser homologada como gran ruta por parte da Federación Galega de Montañismo e ser incluída na rede de camiños naturais do Ministerio de Medio Ambiente. Un gran roteiro integrado de forma continuada cos tramos de cada municipio. Penso, estou seguro que acerto, que é un gran proxecto que repercutirá de forma moi positiva por todos estes concellos dos que formamos parte, como tamén o pensa a Xunta de Galicia, que xa comprometeu o seu apoio tanto para a redacción do proxecto como para a execución da mesma. Ao acto, presidido por Alberto Varela, alcalde de Vilagarcía, asistiron numerosos representantes dos 20 concellos participantes. Esta iniciativa, que comezará a vindeira fin de semana do 26 de maio en Monterroso e rematará no mes de outubro en Vila de Cruces.